A que cheira, papá? Cheirache raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Un monxe barre as escaleiras do templo en Bengalar. O maior irmán limpa as cornas da chamada e o conserxe aceita as bisagras da porta para quitarlle un ñiqui-ñiqui que lles quedou de estar todo o verán cerradas. Unha peregrina fai a ablución e prepara a bolsa. O tigre esperta. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos desde o magazine cultural A que cheira, papá. Efectivamente, amigas, o Tigre esperta e hoxe comezamos unha nova tempada deste voso programa favorito. Empezamos terceira tempada e xa pasamos o cacao da primeira, onde non tes nin papa do que estás facendo, os micros non van, e a edición en xeral de rapa. Tamén pasamos a xa sempre perigosa segunda tempada, onde tes que demostrar que non és un one hit wonder, que vas a aguantar o tirón do tempo. Así que hoxe comezamos a terceira, que xa é de puro disfrutón. De feito, se pensades en Friends, en Seinfeld, en Frasier ou como que decimos Tramai, case todas as sitcoms teñen o mellor pico na terceira, cuarta tempada, porque os personaxes xa están establecidos, entón os guións escríbense como máis fácil e os chistes poden ser máis finos, porque en xeral non tes que explicar tanto e podes sen máis pasalo ben. Joder, ata dos Simpson é discutible que a mellor tempada é a terceira, a cuarta. Así que nada, deberíades prepararvos para que veñan os mellores tigres das vosas vidas, porque xa temos un lore finísimo e asentadísimo que sen dúbida todas coñecedes. Como sabedes, un grupo de peregrins vindos de afastadas terras chegan ata as portas dun oráculo, o Tigre do Futuro, que lles solicita, antes de dar a súa profecía, que lles sexa entregada unha historia a cambio da mesma. Mentres estas peregrinas esperan a ser recibidas polo oráculo, deciden falar, laretar e contar contos, e para vos o uso e disfrute gramamos parte destas conversas. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para acompañarme neste día de tigre e en plena plenitude teño comigo as mellores compañeiras. Por unha banda, Ángela Lema, a desaparecida, que non viña dende o episodio 27. Se fósemos Friends, eu creo que Ángela sería... podería ser a irmá xemelga de Phoebe, Úrsula, que só sae de cando en vez, pero ten as mellores frases e só quere ver o mundo arder. Que tal, Ángela? Oli, moi impactada con este dato do tempo que levo sin vir, moi impactada, de verdade. De feito, levas tanto tempo sen vir porque estás metida nun soto onde só te deixan gravar con un micro de papel ou algo así. Efectivamente. Estás contenta coa declaración de que eres Úrsula ou prefires ser outra Friends? No, totalmente. Xa mega fan de Úrsula, sempre. Se alguén ten que poñerse nome falso para as pelis de porno que faga, por favor, consulta de primeiro a Ángela. Por outro lado, está por aquí tamén o Rubén Amado, que neste nosa terceira tempada eu creo que cumple un pouco o rol de chamán, misterioso viaxeiro que pode contactar con outros mundos e falarnos das movidas que ve neses tránsitos. Un pouco o que ven sendo Kramer en Seinfeld. Que tal, Rubén? A mí non me fagas chistes de Friends que me creen indefensión. Nunca viches Friends? No. A brecha xeracional, xente, a brecha xeracional. Podes abandonar a sala. Pero viche de Seinfeld, en cambio, por exemplo? A mí sóname de vela no Canal Plus, que era das poucas que daba en aberto. Vale. O sea, tampouco pillaches a broma de Kramer. Joder, no. No. Nada. Bueno, en realidad se nunca viches Friends, se nunca viches Seinfeld, significa que podes verlo por primeira vez. E que tes todo por diante. O sea, en realidad a mí gustaría ter esa sensación de ver Seinfeld por primeira vez. Sobre todo Seinfeld, porque por Friends pasou un pouco malo tempo, a verdade. Efectivamente. Pero Seinfeld é unha xoia. Sabes que pasa? Que son cousas que están tan metidas na cultura popular xa que realmente non a vas a estar vendo por primeira vez. Vai ser un pouco como volver. O sea, pasoume este día que vi en Kill Bill por primeira vez, era en plan, coño, ahora entendo aquel chiste de... Guau, xa como saturadísimo todo, claro. Claro, entonces é un pouco como
como se de repente a película original é a meta película, sabes? Non sei se Seinfeld está tanto na cultura popular. Friends a saco, Friends demasiado, sí. Pero Friends é unha cousa... Seinfeld tampouco diría que tanto, No, diría que Seinfeld é como o nicho da xente verdadeiramente cool, que sabemos que a serie boa está aí, pero non hai tantos chistes, nin a xente a referencia tanto, nin a xente a sabe de memoria, en xeral. Dios, oxalá pudiese ver Seinfeld por primeira vez. Que guai, que guai. Sí, joder, se inventaran o rollo este dos tipos de Men in Black, de borrarte como a memoria, poder borrarte a memoria de Seinfeld e velo por primeira vez unha e outra vez, joder. Ata joder as neuronas. Ai, pois moi ben, como sempre, sei que todas estáis desexando ofrecer as vosas historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta para achar a orde. Sabedes que un tema moi habitual neste noso tigre é o tema da astronomía, moi ligado tamén ao papel histórico que teñen as estrelas, co rollo das artes adivinatorias, e como den este noso oráculo, así que a pregunta de hoxe vai un pouco por aí. Cal foi o último libro que lestedes de Galaxia e por qué? Menos mal que tiña o micrófono desconectado, porque me acaba de dar un ataque de risa. Intentamos non estar aquí pegados á actualidade, pero non podía evitar facer unha pequena referencia ao tema de moda da Rexouba en Gali Twitter. A Rosa Terra. Supoño que non é o lugar aquí de facer os comentarios de Rexouba da edición Galaxia, pero bueno, se queredes podedes, se queredes podedes. Wow, non sei cal foi o último libro que... Creo que fui Se o vello Sinbad volvese as illas. A Cunqueirada, a Cunqueiriña. Creo que foi ese. E cando? Pois o ano pasado. Un ano, vale. Más ou menos cando veo o Ángela por última vez. O sea, non o dijo en plan puñita, sino o último capítulo. Menos mal que non dixe en plan puñita, joder, se tiñas a chegas a ter preparada. Espera, que cho podo decir, que teño aquí apuntado. E ti, Anx, non te acordas? É que igual, ou seja, o derradeiro libro de Mausen está en Galaxia. Sí, está en Galaxia. A ver, non sei se foi o último, pero polo menos o último que recordo, sí. Joder, Pois falamos xa de... Non consumo Galaxia. Esto me ando conto. Joder, que tes unha linfa vitriólica, Ángela, insoportable. No, é que non... En 2021. 2021, joder. Ese foi o Sinbad, efectivamente. Joder, menos mal que... Bueno, a pesar de que fixen a entradilla dicindo que estábamos xa en época de plena plenitud e tal, en realidade hoxe só traemos dúas seccións, xente. Ángela está agobiadísima por descubrir cando foi o último libro de Galaxia, pero podemos relaxarnos porque hoxe, a pesar de todo, non entra na terna porque ven de pura comentarista. Eu, en realidade, estou lendo un libro de Galaxia agora, casualmente, que é un libro de Xurxo Borrazás, o Costa Norte, que me recomendou moi encarecidamente o Pablo Pesado, e a verdade que me está gustando un montón. Non entraremos a valorar a calidade ou a técnica editorial de Galaxia, mais o que é indudable é que ten un fondo grandísimo onde hai cousas de todo tipo e conta evidente, como acaba de mencionar o Rubén, coa beneficio de ter todos os clásicos galegos prácticamente. Se queres ler a Cunqueira, tens que lerlo en Galaxia, non? E Ángela renuncia a dar ningún tipo de dato a maiores. É que cando dicen que non consumo Galaxia, quero decir que non por nada, o sea, non me cadro. Non por nada hasta ahora. Non me cadro. No, é que estaba pensando se lin Spiderman de Lúa Mosquetera, pero no. Que está en Galaxia, efectivamente. Sí, pero no, pero non o cheguei a ter nas mans, no. Non me cadrou, non me levaron os camiños por aí. Así, no sé por qué. Nada, é unha cousa que la de ser feo, casualidad. sinceramente, de ser feo, unha cousa. E clásicos non leo, soy moi contemporánea. Claro, igual o tema ese, que alguén pensa en Galaxia e di, claro, todos os libros estes
que ten os cuadradiños na portada de... Non sei, non quería convertir isto tampouco nun compromiso, de pasar nada, Ángela. Non tens que darnos aquí explicacións. Estou mirando por aquí, pero no, é que creo que non teño ni libros de Galaxia na casa. Tiña antes, pero esta semana, por lo que sexa, saíron da casa. Bueno. En fin, bueno, resulta xa a dúbida da orde. Supoño que vai comezar Rubén, porque cronolóxicamente é o que máis tempo hai que non lee Galaxia. Deixo o primeiro paso tamén, porque sei que é o máis amante tamén das estrelas e o tema da astronomía. Así que, Rubén, de que nos vas a falar hoxe? Eu veño a falar de illas. Illas da Torre de Hércules. Son moitas as illas que se ven desde a torre. A primeira vista xa vemos o boi, a vaca, o becerriño e a galera, ao pé mesmo. Pouco máis ao lonxe están Sisargas a un lado e Marolo ao outro. E aínda máis lonxe as gabeiras, xa montando o prior e segundo onde te poñas, que non se ven de todos lados. Tamén ás veces ve pasar a illa do Pirixel ou a illa de Xasconio, as illas móviles. Mas hoxe veño a falar de dúas illas que foron descubertas desde a Torre de Hércules e das peregrinaxes que se levaron a cabo para chegar a elas. Historias paralelas de homes santos. Falamos da illa de Solsticio e da illa do Paraíso. No século VIII... Espera. Como fase intermedia nunha sección que probablemente se convirta en recorrente de cartas ao director, nos programas onde Philip non está, polo visto, Philip vai facer comentarios ás seccións, en plan, pois eso, cartas ao director, como sen saber exactamente da sección vai facer o comentario. E cando soubo que Rubén iba a falar de illas e peregrinacións medievais, dixo literalmente: Rubén, sempre contas o mesmo. É dubidoso que as peregrinacións medievais existisen porque os supostos peregrinos non sacasen fotos cun pau selfie e que o tal Chaucer ni sequera sae en Foro Alturas e a illa de Devon é a maior illa non habitada do planeta e o exército canadiense ten unha forza especializada de francotiradores que matan a calquera que intente habitala para que non perda o estatus. Por favor, Rubén, busca algo novo que contar. Grazas. Bueno, a Philip diríalle que estudas un pouco de historia. Doutor en historia, Philip Webb. Nota de página. E que pise césped. Joder, vaya falta eso. Bueno, volvemos ás illas da Torre de Hércules. Estábamos no século VIII. Oito. E Trescenzonio vivía na zona aínda cristiá da península naquela altura, no que dispós daría o reino de Galequia. Trescenzonio viaxou á cidade de Brigantium, que estaba despoboada por medo aos ataques dos piratas e as racias musulmanas. Recorreu as rúas daquela vila, saíu aos prados, que antes eran hortas, e chegou á torre de Brigantium, a mesma que marcaba a tumba de Xerión, e que na súa altura custodiaba un espello, como xa sabedes. Un espello que reflectía todas as cousas do mar, e desde onde id viu a illa de Irlanda. Trescenzonio subiu, e ali estaba o espello. Durante 3 días estivo asomado a el, vendo as maravillas do mar. Viu cidades asolagadas, como as que logo pintaría Lugrís, viu a Xulio César chegar anos antes a aquelas costas, viu peixes que non vían máis luz que aqueles producían, e grandes baleas máis alá da marola. Viu no futuro as tropas de Drake chegar a Oza e grandes petroleiros sortear os baixos do Urquiola. Tamén viu nun amanecer unha fermosa illa, a grande illa do Solsticio, que quedaba varios días de travesía a norte. Unha fermosa illa verde que parecía unha esmeralda engarzada nas escumas que a rodeaban. Trescenzonio, que de novo fora pescador, fíxose ao mar nunha barca que atopou, e tras 8 días de travesía chegou á illa. Aínda na auga, arredor da barca nadaban sargos e robalizas mansas que o monxe podía coller coa man, e no fondo víanse os corais mover sobre 100 de centolas. Na illa, os dodos, que aínda existían, os dodos, dormían ao fresco, á sombra de árbores, coas polas tronzadas do peso da froita que cargaban. En toda parte a vista atopaba algo que levar a boca. Tal era a fartura daquela illa afortunada. Pasou 8 días de exploración onde non lle faltou de nada, e no 9º atopou unha enorme basílica,
grande como 50 castelos, o que van a ser 51 campos de fútbol. Santiagos Bernabéus. Unha inscripción na basílica ensinoulle a Terenzonio que se atopaba na Basílica de Santa Trega de Solsticio. Se vamos a etimoloxía, estábamos na illa do Sol Quedo, que é o que significa solsticio. Sol queda, sol caída dos... O sea, caída, non? No, Sol Quedo, o sol parado. Ah, quedo. De feito, o nome de solsticio, o sea, o solsticio é porque cando queda no o día e a noite duran igual, é como que o sol está... Queda parado. Queda, que é a idea. Entón Terenzonio atopou que na illa non atopara nada apodrecido. Nin as figueiras amosaban cor parda nas follas, como xa lle correspondería polo tempo. Tampouco el sentía cansarse por moito que andivese, nin lle viña fame por moitas horas que botase sen comer. O segredo da illa do Sol Quedo é que o tempo non pasaba. Rip Van Winkle, chaval. É a lenda do Rip Van Winkle. Ou tamén é o libro este de Borges, No, de Borges no, de Bioy Casares. A invención de Morel. Ah, que falou, sí, tamén falou unha vez o Pablo Pesado nun valeiro dese, sí. Despois de 7 anos de gozo, un anxo baixou a avisar a Terenzonio que o seu tempo na illa de solsticio rematara e que debía volver. Terenzonio implorou primeiro permiso para quedar, e logo, cheo de soberbia, negouse a partir quebrando a nave. E o anxo castigou. Como? Coa lepra. Vaya girito. Era, joder. No, primeiro aviso, Terenzonio, a lepra. Non queres saber cal é o segundo aviso. Wow. Terenzonio enfermo e temendo a morte, reconstruiu como puido a embarcación e partiu de volta cara a Coruña, coa esperanza de ver aínda polo espello da torre a illa que deixaba atrás, e mesmo maquinando volver. Mas ao chegar á terra, o tempo xa pasara, e a ruína da torre sobre a Punta Herminia recibiu o monxe, rompendo as ilusións, e a orilla menos farta que agora pisaba, os seus brazos cansos e os seus pés con cambras e as chagas da lepra, recordáranlle que 7 anos despois xa era demasiado vello para volver a embarcar en busca de solsticio. Eso pasarán 7 anos no mundo real tamén. Na Coruña pasarán 7 anos tamén. Sí, sí. Vale, vale. Ah, pues así debo de pasar máis ou menos a mí entre o último podcast e agora. Entre a pandemia e o último podcast, claro. Ángela acaba de estar na illa de... Sí, solsticio. tal cual. O tempo en Cedeira é diferente tamén. A ver, igual aí é solsticio e Cedeira. Non quitemos, E sempre teño a teoría de que o fillo de Breogán o que viu foi así Sargas e se lió. E se lió. A ver, en Malpica falan raro, pero gaélico tampouco. Claro. Se lió, en vez de chegar a Malpica, chegou a Irlanda. Que a ver... Hai quen foi andando desde o playa hasta Ordes. Como? Ai, claro, que te falta moitísimo lore de tigre. Guau, ese dato non sabía. Contaron a historia do tipo que saindo de festa volveu andando ata Ordes desde o praia. Guau. Bueno. A Coruña é terra de milagros. Lendas. O caso é que Trecentonio arrepentiuse da súa soberbia e decidiu viaxar ao sur, cara ao monte Santa Tegra, buscando o perdón da santa. Ali chegado, o bispo Adelfio acolleu na súa comunidade de monxes e aquí remata o que sabemos de Trecentonio. Non temos máis noticias del, nin sabemos se curou a lepra. É que é o que estaba pensando, te acollían nun mosteiro se ibas coa lepra. Eu creo que... Ao mellor o perdón foi a cura da lepra. Quen lle perdonou? Santa Tegra. Ah, vale. Bueno, visto así... Neste, o final da historia suele ter bastantes lagunas. Noto certa alternancia co nome. É Trecentonio ou Trecenzonio? Isto creo que foi cousa do corrector. Pero é Trecenzonio. Encanta. A ver, é un nombre complicado, non é un Antonio, sabes? Ostras, pero unha cousa super específica do Word, Non quedas decir Trecentonio? Joder, tío, perdóname. Quizás querías decir.
É que máis que o nome ao pobre puxeron un trabalínguas. Fascíname o tema dos dodos, Quero comentar o tema dos dodos. Vale, eso foi un pouco licencia poética. Porque facía gracia aos dodos. Parece. Porque así como intermedio, antes do segundo peregrino, está o tema de... Preguntoume Marta, Marta Otero, xornalista de opinión, leva varios días dándolle voltas a por que Deus non puxo na Arca de Noé os dodos. Leva varios días con iso. Varios días. Sí. Wow. Non hai moito traballo na opinión, vale? Entonces, pues, quería metelos na Illa do Paraíso. Parece unha licencia apropiada. É que, ademais, pareceme bo exemplo, porque, polo visto, os dodos son como unha especie de... Sabes, porque o famoso dos dodos é que se extinguiron, vale? Pero o tema é que se extinguiron porque vivían tan extremadamente cómodos en Madagascar, que era, bueno, sí, nas illas do sur do Índico, que non tiñan nada de presión evolutiva. Entón, en realidade, estaban como... eran aves totalmente chill, en plan, a versión máis vivir chill que pode ter un animal. Entón, a mínima presión que tiveron, desapareceron en 20 anos, sabes, en plan... Que parece unha cousa bonita, que é como se fose, non sei... Se todos vivísemos nun mundo sen ningunha violencia, todos seríamos unha cousa parecida a dodos, como paxaros regordetes e baixiños e tal. Ay, moi vibes de Tauro esto, Vida moi chill, sí. Vida moi chill, moi autosuficientes, non necesitan saírse da súa propia illa. Bueno, eu creo que a presión que recibiron realmente foron escopetas, porque ao final... Mínima presión. Porque ao final os dodos son galiñas eran, en paz estean, galiñas moi grandes. Claro, pero pareceme como lógico que vivan en solsticio. É que eu se penso en dodos, venme a típica imaxe de dos dodos en Ice Age. Claro. Que son os que, claro... Que vos parecen as miñas referencias culturales? Eu só veño para subir o nivel deste podcast. Menos mal, se ninguén mencionaba Ice Age, estábamos a punto de perder a toda a nosa audiencia juvenil. Que, por favor. Menos mal que... Vale, o sea que a illa é cedeira, os dodos son galiñas gordas, apuntado. Seguinte historia. O outro peregrino do mar do que temos noticia é do Santo Amaro, coruñés de toda a vida e boa persoa, que ao morrer os seus pais... Joder, eu tamén quero ese epílogo para a miña vida, Guillermo Radicio, vecino da Coruña e boa persoa. E que coruñés de toda a vida e boa persoa está ben que o remarques. O sea, así como... Por eso... Hai dúas persoas na historia. Sabe, é unha puntualización necesaria, verdad? Es más, coruñés de toda a vida, boa persoa é rico. Joder, bueno. Un gato verde que ao morreron os seus pais herdou grandes riquezas. Non era un home feito a sí mismo. Non era tan coruñés, a fin de contas. O máis ben era coruñés e non de Arteixo. Amigo. Parte desas riquezas destinounas a obras de filantropía. Aí sí que tiña unha rama de Arteixo. Mas coa parte restante... Non sei por que criticades tanto a San Amaro que donou un montón de diñeiro. Mas coa parte restante dedicouse a construir un barco para marchar en peregrinación. Onde había moitos anos, o xoven Amaro viña fixándose nos seus paseos polos arredores da torre nunha illa que aparecía nos días de sol e chuvia no horizonte, que se vía ben lonxe. Cousa pía debía ser aquela illa, pensaba, e matinaba a forma de chegar a ela algún día. Unha pregunta, se a illa que a illa había os tantos días de sol como de choiva. O sea, no, cando chovía cantaba o sol. Vale. Cando chovía e quentaba o sol. Claro. Cando chovía e quentaba o sol. Claro. Aparece o Dame en Ferrol e aparece a illa. Como? Diante da torre. Claro, a idea é que son días raros, que son días pouco habituais, entón só se pode ver a illa como cun clima extraño, ¿no? Como un pouco o Arco da Vega, sabes? Que necesitas que faga sol e que chova. Vale. Podes continuar, perdón.
Cando por fin tivo con que, construiu a nave que o levaría lá. Xuntou a tripulación e no primeiro día de sol e chuvia marcou o rumbo. Un rumbo incerto, pois a illa non era sempre visible. Aos 5 días de singradura volveu a chuvia e abríronse as nubes. E un claro no horizonte revelou a posición dunha illa. A illa. Recoñecería en calquera mar aquela silueta que tantas veces vira, aquel monte enorme que botaba raíces directamente nas augas, non sendo por unha pequena baía aberta ao suroeste. Alá puxo rumbo a nave e desembarcaron. Quedade aquí, dixo aos seus homes. Eu hei de subir. Amaro, ou aínda non santo, comezou a subida a montaña, mas cada vez que chegaba a cima, esta resultaba ser só unha pequena terraza natural. Como nas escaleiras das igrexas portuguesas, cada unha das 7 terrazas que foi atopando era antesala doutro tramo de montaña cada vez máis empinado. Mas o navegante contaba con que Deus estaría da súa parte e que por fin, nalgún momento, chegaría arriba. E chegou. No alto da montaña atopou un muro que cercaba o que parecía un xardín inmenso. Do outro lado do valado viña o canto de aves que nunca ouvira, o cheiro de flores que nunca olira, asomaban árbores das que nunca tivera noticia. E Amaro seguiu aquel valado por dar coa porta de entrada. E despois de moito camiñar, atopouna, e estaba pechada. Petou unha vez, petou dúas, e a terceira petou máis forte. E abriuse unha xaneliña, e un ancián de longas barbas asomou os ollos. Quen chama as portas do Edén? Son Amaro. Cheguei aquí a través do mar por coñecer o paraíso. Son rico, vale? Se son rico e non teño que facer. Pois que o seu traballo dignifica, non sei que. A peregrinaxe o que significa. Por eso hai que ter cartos para pasear. Non podes entrar. Aquí só entran as almas dos xustos. Deixe de mirar por esta xaneliña ainda que sexa, home. Será xusto pago as penas da miña travesía. Olla soberbia de dicirlle ao... A San Pedro, A San Pedro entendemos o pago que lle ten que dar. Bueno. Amaro asomouse e viu o lobo dormindo coa ovella e o león xogando co tenreiro. Ríos de auga fresca e no medio a árbore de coñecemento. E viuno só un minuto, porque o vello fechou a xanela e non a volveu a abrir por moito que Amaro chamou. Un pouco enfadado, Amaro emprendeu o camiño de regreso, outra vez todas as terrazas para baixo. E cando chegou onde quedaba a súa barca, non había barca ningunha nin rastro dos seus compañeiros. O que había no lugar era unha cidade. El recorreuna ata dar cunha igrexa levantada na honra de Santo Amaro do Mar. ¡Que guapo! Preguntou a quen pasaba e contáranlle que aquela igrexa se levantara na honra dun home pío que chegara buscando paraíso a aquela illa había máis de 300 anos. Amaro mirouse nunha poza e viu o seu cabelo branco, a súa cara engurrada, e deuse conta do milagre. Pasara 300 anos mirando para iso. Joder. Que guapa. Que guapa esta. Esta sí que é máis parecida a de Rip Van Winkle, a do tipo que desaparece un fin de semana e cando volve pasaron 30 anos, unha cousa así. O Sanero da Armenteira. Al final é a mesma historia, sempre. Sí. Arrepentido do seu enfado, Amaro entrou na igrexa e se enllou ao santo altar, dando grazas pola beizón. Grazas, meu Deus. Entrou a súa propia igrexa. É unha frase que pouca xente pode dicir. Bueno, en Pontecesa é unha igrexa privada. En serio? Sí, a da Divina Pastora. Bueno, va. Pero non está consagrada a señora que é de dona da igrexa, vai. Ah, no, ese non. Claro. E 300 anos mirando para iso sería o equivalente a 300 anos vendo Seinfeld. Todo o tempo. Sería vendo Seinfeld, pero borrando esa memoria. Claro, durante 300 anos. Wow. Bueno, 300 anos non dá para tantas revisións de Seinfeld, que é moi longa. É moi longa de Dios totalmente. Moi longa, Pouco Xa falemos de One Piece. Bueno, sí, se nos poñemos con One Piece, vela 2 veces como moi.
Grazas, meu Deus, aos teus pés estou. Se queres quitarme a vida, contento, contigo vou. E no acto, morreu Santa Amaro dentro da súa propia igrexa. Coño, entonces quiso lle quitar a vida, efectivamente. Home, vivir a 300 anos, bastante que lle dixou chegar ata a porta da igrexa. Joder, pero 301, non sei. A ver, Claro. Aí xa non o notas, eh? É como cando... Eu estou convencido de que cando chegas aos 90 anos, sabes, un arriba ou un abaixo, non Isto notas nada. como frío, non? O sea, como que cando xa fai menos de... Teo tentoría. O sea, eu xa a partir dos 25 xa estou agobiado. O sea, quero decir, digo xa de calor, xa me da igual todo o que viña despois. Pensei que dicías os 25 anos, Sanxa. No, eu tamén desde os A partir 25 dos estou moi 25. agobiada tamén desde os 25. Estou moi agobiada. Pero... Si, eu desde que perdín o desconto en Renfe e os museos que non son gratis e tal, estou moi agobiada. Collín un tren a Vigo e pasaron 15 anos cando... collí un tren a Lugo e ainda estou Bueno. no tren. Sí, se colles o Febe é un pouco a historia de San Amaro, verdadeiramente. Ai, collede máis o Febe, nota publicitaria, Sí. por favor. Que estou se quedar co Febe. Agora. Pois a historia do peregrino que morre a min recordoume a de Gaifeiros, claro. A historia está do peregrino que morre xusto a chegada. Non vou a decir que como licencia collerei media final de Gaiferos para dar un final bonito. Pero realmente a historia de Amaro que recolle Carré Alvarellos remata así como a Gaiferos. E de feito, se o fixades, son historias que se repiten, porque a historia de San Brandán tamén é a mesma. Eu está pensando na de San Brandán. Que falando de San Brandán, off topic totalmente, perdón, pero acabo de descubrir que San Brandán, as panaderías San Brandán só están na Coruña, que non hai San Brandán en Ai, Dios, Santiago. pensei que era a única que estaba pensando nas panaderías. E non quería decir nada por pensar, only comentarios de mierda estou facendo. Vale. Gracias, amigo, gracias. Pero por que non existen San Brandán? O sea, San Brandán é increíble, por que non é unha industria xa full galega e están Bueno, todas as San Brandán é cidades galegas? increíble, creo que xa a súa época dorada xa pasou, Ao Pero calidad-prezo contrario. Agora están facendo San Brandán Lunch, están facendo... Ah, sí, claro, entón Corres estou de out de Brandán. Coruña. Reinventouse San Brandán, sí? Sí. Sí. Vale, pues Agora entón, se ten unha estética de locales negros. pues entón, puntito na boca. Ah, están en modo leis, o paquete negro de leis, así en plan, parece en plan un mes. Sí. negro de lei. Joder, que se quise facer aí como liña, ¿no? De... O San Brandán está na Línea súa gourmet. etapa azul, sabes, en plan. Joder. De feito, a mí o que me sorprende é a marca de xeados Puerta Real, que esa que ten un naming moi definido que é Puerta Real e ten tendas por Que non están en Puerta Real. A mí molestoume moito. mínimo en Ourense. Como? En Ourense, ali na a Praza Ferrería ou Ferreira, ali onde está o Barallete. Sí. Na Rúa da Paz. Pois ali é un Puerta Real. A mí molestoume un montón, Cando Puerta Real sacou novos locais e non estaban en Puerta Real, pareceume unha cousa... Ofendeume. E de Sinceramente. feito, agora, o Que Puerta Real de Puerta Real É está Puerta aberto. Real. Sí, bueno, creo que sí, vaya, está aberto. Podes ir tomar Pero aí xeados ves a un xeados. exercicio de... Ay, bueno, un pouco de síndrome da Imperialismo, impostora de... dilo No, todo. de que cando sacaron adiante a empresa non esperaron que lles fora ir tan ben e que se iban a expandir. Entón, en realidad, parece incluso unha cousa un pouco riquilla, en plan, non nos esperábamos petalo tanto, non sei, ¿no? Vale, Sí, vale. eso en verdad fala moi ben deles. Claro, a mí parece Sí, como sí, unha cousa un e pouco... non cambiaron o nome nin nada, bueno, vale. Non sei. Vale. vamos Estaba a ver. pensando que esta movida de que cada peregrino que chega a donde ten que chegar e da palma sería como a maior solución para a turistificación que hai en Compostela, ¿no? Sería maravilloso. Poñer unha guillotina na Plaza do Obradoiro e dicir, bueno, chicos, se queda a tradición. A tradición é que a xente palme cando chega. Buena referencia a canción de Malandro. A ver, De Oxe vamos a ser un Domingo. pouco estéticos. A idea sería meter
na Porta Santa, que ten aí cerrada con cristal, aproveitar ese facer de selo e meter algún tipo de gas tóxico dentro da catedral. E entonces que o peregrino morrese como desmaiado dentro da catedral. En plan estendelazo, como... e que pensen que morren de estendelazo. Claro, claro. Bueno, sería moi bonito, pero... Claro, moito máis fino que a guillotina. Qué bonito, Santiago. Análisis de sangre, cianuro, sabes? De todas maneiras, estaba pensando... Claro, a de San Brandán eu xa a lera, pero lera eu creo que a Cunqueiro, porque Cunqueiro ten un... Bueno, hai un libriño como de recopilación de historias de Cunqueiro sobre a mar e cousas así, onde hai varias historias dedicadas ás illas móviles, o rollo de illas que se van movendo por distintos puntos do Atlántico e tal, e lendas asociadas ás mesmas. Pero sí que é certo que hai como certa acumulación de illas móviles, en particular desde a Coruña, por algunha razón, porque no fondo a de Irlanda é a mesma historia. Non sei moi ben. Sí, de feito, a lenda de Trecenzonio, se ides aí a... Bueno, se ides apurade. A exposición está de Coruña no tempo. Sí, cando sai isto xa non está xente. Si fostedes, ao principio comentaban da lenda de Trecenzonio, ou como sea o nombre, que é como un elo ou un elo entre o mito de Hércules e o de Breogán, ou unha adaptación do libro das invasións. Libro das invasións chamase o calen, o sea, que me salo tamén a Lea Bargabala, o libro das invasións. Eso, que é unha adaptación. De feito, os tropos da historia son os mesmos, o espello na torre, a illa que se ve aí, a viaxe e o regreso. Entón, parece ser que hai unha especie de aí no século XX, na literatura cunqueiro e de uns cadros de Lugris, toda esta xente, todos estes cadros que se chaman lenda marina, sí. Todos collen esas todas esas lendas buscando formar ese atlantismo do que presumían. Entón ves que están todas. E se colles as lendas galegas de Carré Alvarellos, están aí. Está San Brandán, está Santo Amaro, está a Illa da Balea. Trecentonio. Trecentonio é mellor nome que Trecenonio, vale? Si sinto. É mellor nome, xa está. Pois moi ben, despois desta, non sei, breve peregrinación polas peregrinacións de xente que peregrina a illas e volve morre, ou queda leproso, que no fondo é como morrer lento. Morrer por fascículos un pouco. Pasamos xa á seguinte sección do Tigre de hoxe. Como hoxe só temos dúas historias, a que queda de Ángela. Pero ten o xesto xeneroso de deixarme que conte un en vez de contar. Podías contar máis a miña. Non sei se queres. Como era o que había menos tempo que lía un libro de Galaxia, tócame a seguinte sección de hoxe. Hoxe estiven investigando a vida dunha persoa. Deume por investigala perseguindo un pouco un tropo que eu penso que é como bastante habitual na historia das artes, na literatura e outras artes, que é a idea do autor que odia a súa obra, que en algún momento quere destruíla ou tal. Supoño que é unha sensación moi humana, non sei se vos pasou algunha vez isto de escribir un poema ou escribir un conto ou escribir un algo e automáticamente odialo. Por favor. Todos. Por eso non me publique Galaxia. En fin, se vos pasou, sentide conforto en saber que lle pasa a autores clásicos de toda a historia. A de feito, Rosalía, Frankenstein.
Bueno, a de Frankenstein, Mary Shelley tamén, sí? No, a propio Víctor Frankenstein. Bueno, vaya. Pero sí, a historia de Rosalía non sei canto ten de apócrifa, canto é de verdade, pero contas isto de que sempre quixo na última época da súa vida quixo queimar todos os poemas que tiña inéditos. De feito chegou a pedirlle como as súas fillas e pouco antes de morrer que lle queimaran os poemas e tal, e bueno, pues, foi Murguía quen evitou que se queimasen máis cousas das que presumiblemente sí que se queimaron, non? Outro exemplo que eu penso que é moi típico, pero tamén é moi bonito, é o de Kafka, porque se miras a obra de Kafka, case toda está publicada en revistas, son pequenos contos, algúns sen acabar, e a grandísima maior parte, sí que publicou algo na súa vida, pero a maior parte da súa obra estaba inédita, e pediulle ao seu amigo, que foi o seu editor, Max Brod, antes de morrer, que non publicase nada, que o queimase todo e non publicase nada. Max Brod conta como nas súas memorias, en plan que lle deu tantísimo reparo, como vergoña, non sei, destruir toda esa obra que el consideraba que tiña moito valor literario, non se atreveu a queimalo e publicou uno, e sempre se sentiu moi mal porque no fondo estaba como contradicindo os desexos expresos dun moi bo amigo seu. Claro, que se vai decir que as últimas vontades de alguén... Oye, claro, pero entendo que é unha balanza chunga, porque no fondo é dicir, privo o resto da humanidade ou do mundo desta cousa que a mí me parece increíble. Pero... chungo. Bueno, en fin, a historia que vou contar hoxe ven un pouco por esta liña, pero ten algúns matices que iremos descubrindo. Hoxe vou vos contar a historia de Vivian Maier, a fotógrafa que non se coñecía. So I didn't call you for 16 long days. Vale, a historia de Vivian Maier, ou polo menos tal como a vou contar hoxe eu, comeza en realidade sen Vivian Maier. Corrió o ano 2006, un tipo en Chicago, un fotógrafo que estaba facendo unha especie de proxecto sobre como evolucionara durante o século XX un barrio de Chicago, acudiu a estas subastas que seguro que coñecedes que se fan en Estados Unidos, que é cando hai como almacéns perdidos con contidos, sai a subasta o contido dos meses porque os donos deixaron de pagar, non? O alquiler do almacén. Hai un programa sobre eso. Hai un programa que se chama como se chama? Subastas... Trasteros. Trasteros viajeros, ¿no? Joder, de verdad, no me inviten en este programa. Tranquila, te ano que ven non che vole tocar. Bueno, eso, estaba nunha destas subastas. O rapaz chamábase, que se me olvida, John Maloof, vale? 2007. John Maloof adquire nunha subasta destas un arquivo fotográfico, bueno, no fondo o contido dun destes arquivos que non sabes moi ben o que teñen dentro, pero bueno, ele estaba facendo un proxecto para intentar buscar fotos antigas deste barrio e adquire isto un pouco por casualidade, non? O que non se podía imaginar era o que estaba adquirindo, que en realidade era un arquivo de máis de 100.000 fotos que correspondían en realidade a unha única autora, que era unha tal Vivian Maier, que non coñecía de nada e non era unha persoa especialmente famosa ni nada. De feito, só sabía que eran de Vivian Maier porque en algunhas caixas estaban escrito ese nome. Sospeitaba pois que entón que debía ser a dona dese material. Al principio o que estaba buscando era eso, como material fotográfico sobre o barrio, mais o que descubre é como unha colección xigantesca de fotografías, a maior parte delas que nunca foran reveladas, que foran tomadas durante a maior parte do século XX, todas como fotografía a pé de rúa. A fotografía, pois, isto que chamamos normalmente, pois eso, fotografía de típico xornalista fotográfico que está a pé de rúa e saca algún tipo de foto, pretendendo contar unha pequena historia con esa instantánea, pero viva, non? Non hai posado, non hai, nin tampouco é especialmente xornalística, non? É simplemente como tomar fotos do vibrar da rúa. Eran increíbles as fotos, a nivel técnico, a nivel de composición, a nivel de contar historias e de transmitir emocións, eran moi moi interesantes, pero el non sabía quen era esta Vivian Maier, polo visto ninguén máis o sabía, non era unha fotógrafa famosa, nin era coñecida, e en cambio aparecían unha cantidad de fotos xigantescas. Intentou saber quen era a persoa, preguntándolle as persoas que lle fixeran a subasta, non? A subasta destes depósitos,
E o único que dixeron é que era unha muller moi maior que estaba enferma e que non quería poñerse en contacto con el. El simplemente pediu se lle podían poñer en contacto con ela e eles dixeron que esta señora non quería ceder os seus dereitos, non quería contactar. Entón el quedou sen pistas, non había ninguna Vivian Maier no listado telefónico, non aparecía por ningún sitio, non podía contactar con ela. O tema é que 2 anos despois, en 2009, publicouse unha esquela dunha Vivian Maier no xornal. Morrera Vivian Maier con 89 anos, creo, 2 anos despois de que John fixera o descubrimento das súas fotografías. A través da esquela, John contactou coas persoas que publicaran precisamente esa esquela no xornal e tirando un pouco do fío, pudo contactar cunhas familias para as que Vivian Maier traballara, que foran as que publicaron a súa esquela. Porque, polo visto, descubriu nese momento que Vivian Maier fora durante a maior parte da súa vida coidadora de nenos, o que chaman en castelán niñera, non? Pois varias desas familias, no momento en que mantiveran algún tipo de seguiran mantendo contacto con Vivian, a pesar de que Vivian na súa época xa de anciá vivía nunha residencia de anciáns, e cando se decataron da súa morte, pois publicaron esa esquela. Tirando ese primeiro fío, John seguiu intentando investigar quen era esta persoa, non? Intentando contactar con estas persoas que lle contasen, e de toda esa historia para descubrir a Vivian Maier acabou facendo un documental que chegou a estar como candidato aos Oscars no 2015, non acabou gañando, pero pues, vaya, é unha historia, esa historia. Destes primeiros retazos de historia sobre a vida de Vivian Maier apareceu posteriormente unha segunda muller que é Anne Marks, que é unha xornalista que se dedicou a facer durante uns 6 anos unha investigación sobre toda a vida de Vivian. Foi xuntando papéis, entrevistas, declaracións, ata facer como un texto biográfico que está publicado, está traducido tamén ao castelán, se o queredes ler, do 2021, creo que é o libro, onde xa sí que se conta como unha maneira un pouco máis completa toda a vida e personalidade un pouco de Vivian. E en realidad o que se descubre sigue sendo exactamente igual de fascinante que o anterior, que é que non hai explicación. Simplemente si se chegan a dar datos biográficos, contase eso, que Vivian pues, naceu a mediados principios de século. Sí que é certo que a súa vida familiar era complicada, a mai era filla ilexítima, pues, con todo o que acarreaba iso na sociedade da súa altura. O pai era unha persoa alcohólica, moi violenta, que acabou forxando unha personalidade que todas as persoas que conviviron con Vivian reiteran que era como unha persoa moi tímida, moi cerrada, moi pouco comunicativa, non? Para saber a historia de como se aficionou á fotografía, o único que se di é que tiña familiares en Francia, que viaxou a Francia e ali descubriu unha cámara antiga da súa mai, que foi a primeira cámara que tiña. De feito, durante toda a súa vida, polo que dicía a xente que lle vendía cámaras, sempre comprou cámaras europeas, nunca tivo cámaras americanas, ou tiña gran preferencia polas cámaras europeas. E en Francia aficionouse pola fotografía, pero non se lle coñece ningún tipo de formación formal, nin aprendizaxe fotográfica en ninguna escola nin nada que se lle pareza. Isto é importante porque tamén temos que ter en conta que a fotografía non é como hoxe en día. O sea, a fotografía hoxe en día é ten moi fácil acceso, simplemente temos os móviles e podemos sacar fotos. Sí, é digital. E o móvil ademais ten un montón de ferramentas para que saques ben a foto, non? O sea, é como que igual a contrastes, tal. Pero naquele momento, se ti non facías as cousas como moi ben de maneira manual, a foto era mala. De feito, a maior parte dos arquivos familiares de fotografía son fotos de ou mala calidade, mala iluminación, mal contraste. Hai moitas cousas que poden sair mal facendo fotos con este tipo de cámaras antigas de mediados de século. Xa non só facer a foto, sino o revelado de todo o proceso. Toda a parte do revelado. Ainda que isto é interesante, pois porque xa o comentaba antes, polo visto, gran parte do material fotográfico nunca se chegou a revelar. Ela non revelaba, a maior parte das fotos que sacaba non as chegaba nunca a revelar. Non estaba tan interesada no proceso de revelado e no resultado final como no acto de sacar a foto. O tema de Francia que mencionaba tamén é interesante porque do arquivo fotográfico
había como unha grandísima cantidade de fotos de Chicago, onde viviu a gran parte da súa vida, pero había fotos tamén de Francia, había fotos da India, onde pasou polo visto algún momento da súa vida. E unha cosa que tamén é moi interesante do conxunto do arquivo fotográfico é que hai un montón de fotos dela mesma. Hai un montón de selfies, non? Como de fotos que, bueno, de alguma maneira como onde se asoma a artista. E de feito esta cantidade de selfies eran un pouco a única pista que tiña realmente John de que realmente todas as fotos tiñan unha única autoría, non? Porque senón tampouco había ninguna pista para o contrario. E en todas as fotos tamén son fotos pues de novo, con moi boa calidade, moi feitas, onde se buscan cousas de composición, onde se buscan novos ángulos e tal, pero sempre hai como unha autoimaxe moi interesante, case sempre sai con sombreiro, con roupa ancha, traxes moi masculinos, zapatos moito máis grandes do que eran habituais na roupa feminina. Hai como tamén unha especie de transgresión, non, na propia imaxe que ela intenta mostrar nesas fotografías, non, que como que se está así mesma revelando cando o resto de fotografías, como decimos, son fotografías de rúa, non? Hai como estes dous xéneros. Sí, de feito neses, porque mentras falaba estaba buscando fotos e fíxome que neses selfies hai moito xogo de espellos tamén. Efectivamente. De enfrontar espello con espello e facerse como infinitos selfies ao mesmo tempo, claro. Case sempre está mirando a cámara, que no resto de fotografías de Vivian Maier, claro, os suxeitos non están sempre mirando a cámara, porque son como fotos collidas a pé de rúa no momento, están como capturando unha imaxe. A pesar de esta aparición tan extraña de Vivian Maier no mundo da fotografía, a súa obra tivo como unha recepción brutal, e de feito, hoxe en día moi candidata a estar como no podio dos 5 mellores fotógrafos a pé de rúa da historia do século XX, non? E probablemente a súa cantidade de fotos é ademais tan inxente que permite facer como unha especie de cronoloxía de grandes fitos ou momentos históricos do que podía ser Chicago durante un século onde houve tantísimos cambios sociais como o século XX. Dentro das fotografías de Maier aparece pues, a tensión racial, a segregación, temas de machismo. Nas fotos internacionais tamén aparece, por exemplo, as diferencias de clase na India. A visión que tiña, evidentemente a fotografía de pé de rúa sempre ten un componente social, precisamente porque o que está é como capturando cal é a vibración verdadeira da sociedade, pero é evidente que Maier fixábase precisamente nisto, non? Estaba un pouco buscando ese tipo de emoción, ese tipo de historias, e era o que lle interesaba fotografar. Entón tamén, de alguma maneira, descubriuse todo un arquivo que revela un pouco como era a sociedade, non? E, de feito, ademais, con gran capacidade técnica, gran capacidade artística, que é unha cousa que, repito, que a día de hoxe non se sabe moi ben, non se sabe como esta persoa tiña esta gran capacidade, ou era un talento innato pois verdadeiramente único, ou tivo algún tipo de formación da que simplemente non se sabe nada, non se ten ningún rastro documental de que estivese nunca nunha clase. Estou vendo así fotos por riba tamén, como que hai os dous temas que repiten son os selfies e a muller. E as fotos que fai da muller vese que son todas que hai unha lectura social, é dicir, que vas con unha lectura unha intención, vese que todas as mulleres aparecen ou con certos signos de poder, tipo ricas, ou en situacións de agobio. Vese moitas acosadas por homes no sentido de dentro do seu espacio. A verdade é que moi interesantes. Que dicías, Anxe? No, que ven as fotos dela que así como parece bastante referente así como queer, ¿no? O sea, estou así buscando info sobre ela e aparece así como un pouco referente como de lesbian art o tal por aquí. Non sei, flipo. Sí, eu creo sobre todo as selfies para min non sei ata que punto ata informa o que hoxe en día nos imaginamos como imaxe de artista queer, sabes? Sí. Ata o punto de que as fotos son tan potentes que crearon a propia imaxinería, non? Non sei, claro, é difícil colocarse en pre-2006, non sei. Sabes o que quero dicir? E ademais é que unha das cousas guais de Vivian Maier é que a pesar de que a obra está pois eso, moi, o sea, fans exposicións e tal, en realidade non se sabe se todo o que se atopou é todo o que hai.
Claro. Non sabe se hai outro depósito en algún sitio que ten máis fotos de Vivian Maier, porque, como digo, ela morreu antes de saber nada disto. Ela morreu antes de saber que se estaba facendo famosa. E, de feito, non é ata o momento da súa morte cando se empezan a xuntar algúns elementos biográficos que se crea como toda a idea autoral, non? As fotos sí empezaron a difundirse antes. De feito, houve unha época que John, como aínda non sabía moi ben o que tiña entre mans, vendeu unha serie de fotos por eBay, vendías como a 10 ou 5 ou 10 dólares. Non foi ata que un crítico cultural lle dixo, pero ti, a ver, non sabes moi ben o que tes entre as mans, non sigas vendendo isto solto, que ao final o que tes o interesante tamén é a colección. Pero, de novo, hai parte da obra de Vivian que pues, está pues, en mans un pouco pues, de xente que a comprou por eBay. Todo un pouco consecuencia de un proceso tan extraño de aparición. Claro, que además os selfies estes son unha pasada. Os selfies son increíbles. Pero o resto de fotos hai moitísimo en redes sociais. E tipo, os Vivian Maier en Twitter, hai un montón de xente simplemente subindo fotos de Vivian Maier porque lles dá como paz, sabes? En plan, un pouco este tipo de arte que se comparte simplemente porque como que te transmite a beleza dun momento. E no fondo tamén é un arte que se move moito en redes sociais porque conta unha historia inteira, non necesitas nada, non necesitas comprender nada en particular. E dis que se fixo unha peli. Fixo un documental, sí, que creo que é do 2014, estivo nos Oscars, como candidata aos Oscars do 2015, creo que se chama algo así como Getting to Know Vivian ou algo así, o sea, non ten un nome moi... É un documental, non unha película, vaya. Eu non o puiden ver, O sea, vin os trailers e vin casi como cachiños que se poden ver por internet, pero non o puiden ver inteiro, porque non está accesible. Por lo menos non en ninguna das plataformas das que dispón. Sí. O libro si que o tiven nas mãos, lin cachos, o libro de Anne Marks. Pero non me parece, non sei, é interesante a nivel de que é un gran traballo de documentación, pero non sei ata que punto é interesante ou deixa de ser interesante os elementos biográficos, como que non me parecen o máis interesante da historia, senón a decisión autoral, porque comentaban por aí, e me parece interesante como debate, eu abría esta historia falando de Rosalía de Castro, de Kafka e tal, porque investigando un pouco a historia de Vivian parecíame que había un pouco eso, a vontade de que a obra non se publicase, que a obra se mantivese apartada, pero claro, puido destruíla, non? O sea, non a destruiu, deixouna nun sitio toda preparadiña, toda agardadiña, e podía ser descoberta en calquera momento. Non é o mesmo ocultar que destruir. Simplemente como que te distancias da obra, pero non tes esa vontade de destruíla, non? O mellor era un tema de non querer publicar por alguna outra razón, pero ser ao mesmo tempo consciente de o que estás facendo, ou por menos ter a fe en que o que estás facendo ten un valor, non? Porque tamén choca que ser unha persoa tímida, pero que un dos temas da súa foto sea a súa propia imaxe. No, eu creo... Pero dis... No, estaba pensando que non todo o que facemos, quero dicir, hai o puro sentimento de prazer, quero dicir, ti podes pensar que o que faz non é productivo ou bo, que non ten valor, pero a ti o propio prazer de sacar fotos como un hobby teu e non tiña por que destruíros porque, bueno, pues porque era pues un lecer que la tiña, que aparte quedas que non, se non lle, o sea, non sei, tamén é moito tempo, moita pasta investida niso, non me quero imaginar, sabes? Pero sí, bueno, claro. Fora diso, hai mogollón de peña que escribe, pero que non ten a vontade nin o obxectivo de chegar a publicar nunca, porque escribe polo mero feito de escribir. O sea, non todas as cousas se fan co obxectivo de darlle unha rentabilidade ou non sei, claro, e despois aquí ves... Non na rentabilidade, pero sí na socialización da obra, non? Bueno, pero igual non tiña esa... Bueno, aquí, non sei, igual tamén hai un claro autoboicot femenino, en plan de... Este era outro das cousas que tiña apuntadas. De menospreciar o seu traballo, porque, o sea, o que... de non darlle valor ao que fai. Sí, porque isto era de outra das cousas apuntadas, porque sempre, non me acordo exactamente como era a cita, non? Pero como a cita clásica tamén dos estudos femeninos, a idea de que Anónimo casi sempre era unha muller, non? Que casi todas as obras que temos como anónimas. En ese sentido, a historia de Vivian é como unha historia que probablemente se deu moitas veces na humanidade, pero
non había a posibilidade de tirar fíos internacionais de redes de comunicación como para acabar descubrindo quen era a persoa, mesmo se alguén tivese o interese, non? Que se a historia de Vivian fose con epigramas no século XVII, pois mira, son epigramas anónimos que encontramos nun desván e están guapísimos, non? Non se sabería nunca de quen son. De alguma maneira ten ese punto tamén bonito de que estamos xa no punto en que se queremos verdadeiramente se poden desvelar esas autorías femininas. Claro, pero quero decir, a que se dedica senón todos os estudos feministas, LGTB, toda a rama de investigación, así é a destapar pues mullerazas ou tal que fixeron uns curros impresionantes, pero que ou se autoboicotearon ou que mesmo cando tiveron a vontade de querer facer algo con iso non tiveron o espazo nin a oportunidade de poder facelo. Claro, a eso me refiro de que ao mellor gardabas, non digo porque xa sacalle rédito económico, pero sí que as gardaba porque tiña vontade en algún momento de socializalas ou polo menos tuvo en algún momento e despois xa non, por eso non se quixo poñer co fotógrafo, ou simplemente era por a parte do que gastaba en facelas non gastar tamén en revelalas e a quedarse cos negativos para o seu disfrute, porque además os selfies ves que ao final son fotos que fai porque fan gracia. É dicir... Sí, hai algúns que son claramente como un experimento que está facendo na súa casa porque lle parece divertido, non? Que é unha cosa moi guai, que é unha cosa que do que é a esencia pura do selfie, non? Desa foto íntima na que te exploras a ti mesmo como imaxe, unha cosa moi guapa. E sobre todo da cuantía, tamén me pensaba, joder, que cousa loca, unha persoa pode sacar 100.000 fotos na súa vida e que ninguén se decate. O sea, que ninguén xunte como todas esas pequenas imaxes mentais de está Vivian sacando fotos. En plan, ninguén na súa vida se decatou deso. Tamén debía ser unha persoa especialita, polo que se conta, no sentido de que era extremadamente introvertida, tiña moi poucas relacións sociais, tiña probablemente certo diógenes de que acumulaba un montón de papéis e de cousas, en plan, tiña certa ansia tamén esa de como de non sei como se di, como de acumular. E igual tamén o tema das fotos, o sea, en concreto esa acumulación de fotos ten un punto tamén dese tipo de manifestación desa personalidade que pues, é a súa, non? A ver, é que estou vendo que era Acuario. Non sei. Un poquito inestable, a lo mejor sí que era. Pero bueno, tamén son datos importantes. Sí. Eu son Acuario tamén. Bueno, pues que mellor que a ti para facer unha lectura da personalidade de Vivian Maier, que nos podes contar? Pois eu vexo que o pasa moi ben é que ao final Bad Bunny tamén é Acuario, entonces non sei moi ben que lectura facer. Estou recibindo mensaxes contradictorias aquí. Non será Bad Bunny famoso a pesar do que el quere, non? Claro, é que pola vía bagaxe de Acuarios somos gente rara. Además, eu non son Acuario puro porque nacín aí xusto na transición. Xusto? E iso afecta? O sea, bueno, claro, supoño que sí, claro. Se está xusto no paso, no paso. Ya eres parece máis que do seguinte que do teu propio signo, estás aí. Eu teño unha pregunta sobre, de novo, off topic. Eu nacín en xuño e, polo tanto, son Xéminis, pero nacín case un mes antes do que me tocaba. Ese rollo biolóxico ten algún tipo de influencia? O sea, podría ser como cáncer de espírito? O sea, ese rollo de, en realidade, tocaba nada cáncer de espírito. Non teño resposta a tua pregunta, pero a saber si es cáncer ou non, coa amiga túa, yo te digo que non é nada cáncer. Pero nada, fíome das fontes secundarias. Como con Vivian Maier só me quedan as fontes secundarias. É que cero máis de cáncer estimamos. Bueno, pues pareceme guai, Ao final, nacín voluntariamente en xuño para ser Xéminis. En plan, non se me pode pasar este arroz. Non sei quen se esforzaría en ser Xéminis, pero vai. Alguén se esforzou. Ai, pois, en fin, sobre este tema por último, para acabar, sobre este tema da representación feminina da autoría, unha historia que quizáis conte outro día, pasa que, non sei ata que punto, pero simplemente por apuntalo. Nalgún momento da preparación desta sección pensei en contar a historia de Vivian en contraposición con de outra muller,
pero pareceme que tiña suficiente material e iba a dar suficiente que charlar a historia de Vivian, mas sí, como forma de peche, quería contrapoñelo con esta figura de outra figura feminina que investiguei un pouco e da que me estiven interesando, estiven lendo cousas, que é a de Vicky Baum, que creo que non é moi coñecida, pero é unha figura especial, a mí pareceme interesantísima, que é unha xornalista que naceu a finais do século XIX, morreu como nos anos 60 e tal, foi escritora e tamén guionista en Hollywood. Ten como unha historia loquísima de tocar a arpa durante os anos 20 en Viena, conseguir autonomía e independencia financiera como xornalista e música en Viena nos anos 20, despois nos anos 30 era de orixe xudea, ter moitos problemas en Alemania co réxime nazi, acabar marchando aos Estados Unidos, en Los Ángeles acabar sendo guionista e escritora, non? Publicou varias novelas e tal. E todo isto fala pois dunha vontade moi activa de ser artista, non? Como de poñerse na esfera pública nun entorno onde era moito máis difícil, onde demostrando evidentemente que ademais non só necesitaba ser talentosa, senón multitalentosa, en plan música, guionista, escritora e tal. Pero o punto que e era un pouco a contraposición de Vivian Maier, non? As dúas posibilidades como de autoboicotearse, cerrarse, ter a túa obra pero non querer mostrar ao público, e esta cousa vizosa de estar en todas partes, luitar contra o político, contra o machismo, contra Europa, América, sabes, en plan un contexto moi duro, pero aínda así mostrarte ao público. E como detalle, é que me parece o espectacular de Vicky Baum é que, ademais de todo o que acabo de contar, tamén se dedicou ao boxeo, por algunha razón, nos anos 30. Nos anos 30 decidiu que molaba tamén o boxeo, estivo entrenando con boxeador turco que lle ensinou un montón de cosas de autodefensa e de boxeo, chegando a ter certa capacidade como boxeadora. Moi fan. Así que un pouco movernos entre eses dous, non? Pero iso de ser polifacéticas, Cari... temos que seguir facendo a día de hoxe para mostrar que pues, a nosa valía, digamos, sabes? Pois eso, podes ou facer 100.000 fotos ou aprender boxeo. No, pero isto é a leche, porque nun proxecto no que estou de investigar a presenza das mulleres no mundo da edición en Galicia, porque as grandes figuras que coñecemos no mundo da edición en Galicia son sempre homes. Básicamente un comentario que repiten as mulleres que estamos entrevistando, porque as hai que entrevistar porque os seus nomes literalmente non aparecen en ningún lado, é este rollo de multitarefa, de que facían todo. E como as editoras galegas non teñen organigramas claros, porque son empresas pequenas e ninguna tiña ningún posto, digamos, específico asignado, todas facían de todo, pero iso, no caso das mulleres, o xogan a súa contra, porque non se lles había recoñecido todo o labor que facían. É como que se repite en cada muller a que entrevistamos, e que non se puxo en ningún momento en valor o seu traballo cando estaban na sombra das grandes, bueno, das pequenas tamén, de todas as editoriais que hai en Galicia. É un flipe. Quero dicir, porque se repite, é o mesmo relato unha e outra vez. Penso que se puxo un pouco en valor cando foi o ano de Xela Arias, porque sí que se falou bastante do papel que tivo como en Xerais aí nos principios dos 90, e se falaba en plan, facía labores administrativas, traducción, edición, en plan, que estaba facendo de todo, basicamente. Claro, pero esa é a movida, que unha cousa que comentamos de Xela, a raíz disto é que tivo que dedicarse o día das letras galegas a Xela para que se falara da súa faceta de editora. É dicir, nun ano no que hai 50.000 charlas, publicacións sobre Xela, se non chegas a ser a escritora que foi, pasaría desapercibida como editor, probablemente. E como grazas a iso, pois tamén pudemos coñecer nas facetas súas, non. Entón xa iso mesmo é super simbólico, sabes? Igual que María Victoria Moreno, que tamén currou como efectivamente, non me como editora, conta, efectivamente. Claro. Sí. Efectivamente.
Pois moi ben, soa xa o tigre de The Omens e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo penso que cunha dignísima entrada a esta espectacular terceira tempada que hoxe comeza. Quero dar as grazas ás nosas cómplices do oráculo de hoxe, que foi un poquito máis petit comité. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver. Nunca pensei ter